Regresamos a Salceda de Caselas, a terra do noso exoficinista reconvertido en labrego José. Viñamos de apañar con el kibis, e dis que a colleita deste ano veu boa. É tempo de acompañar o noso protagonista ata un recuncho especial da súa parcela, un no que medra unha árbore. Un limoeiro que, ademais de ser produtivo, ten moito significado para el. Esta árbore foi donde comezou todo. Foi a árbore que me deu a idea, que de donde surdiu toda a plantación de limoeiros que hoxe teño, que son alrededor de 300. Pois a raíz desta árbore, que era a árbore, o limoeiro da casa, digamos, era o típico limoeiro que había en todas as casas, prácticamente por aquí, por lo menos por esta zona. Eran limóns bos, eran limóns do país. Hai varios tipos de limón, hai limón fino, pero este é un limón que cheira moito, é moi aromático, ten zume. Xa é unha árbore que ten os seus anos, o mellor non sei, pero debe mellor ter 30 anos ou así. A vida media dun limoeiro son 50 anos. Entón está xa nunha época bastante madura. Unha árbore con moita historia e moita vida, é a que lle queda. Como ben dixo José, el ten conta de moitos máis limoeiros que precisan de cando en vez das súas atencións. Vexamos que toca facer con eles. O que viñamos a facer agora, antes de darlle o cobre aos limoeiros, é quitarlle estes gomos, estes ladróns que lle saen aos limoeiros por abaixo, e o que fan é quitarlle a savia ao resto da árbore. E son brotes improductivos, e o que facemos é cortalos para que a savia suba hacia arriba. Isto o que favorece é que, bueno, o resto da árbore teña máis forza. Se se chaman ladróns non será por nada bo. Se teñen limoeiros, lembren quitárllelos. E se José o fai antes de botarlle o cobre coa sulfatadora, é por motivos totalmente prácticos. A experiencia que dirían outros. Fago primeiro porque se lle dou o cobre despois nos pinga o cobre en riba das mans e nos manchamos todos. Isto que hai que facerlo cando o gomo está un poquinho grande, pois quitarlo e punto. Pois veña, poñemos a roupa axeitada e mans á obra. Vexamos por que José lles bota cobre aos limoeiros. As follas no inverno, pois sobre todo os brotes novos, son moi delicados e cando ven a xiada, cando ven o frío, o que fai é os queima. O cobre coa cal, que é un produto totalmente ecolóxico, é o que se lle botou aquí sempre aos limoeiros, os nosos antepasados, o que fai é endurecer esas follas. E entón, ao endurecelas, o que fai é que non se queimen coas xiadas. Hai que botalo tamén nunha época no que o limón non este para recoller. Por exemplo, neste momento, prácticamente non hai limóns maduros. Os limóns están madurando e ainda están moi verdes e son pequenos. Entón, hai uns plazos para despois recolectar o froito, o limón. Antes de que veña o inverno, e esta época é a mellor. Este é o limoeiro Eureka ou 4 estacións que lle chaman. É un limoeiro que produce durante todo o ano. Hai evidentemente picos de produción, pero é un limoeiro que podedes ver que nesta época xa ten uns limonciños xeitosos, dentro de, dos meses xa se poden ir recollendo pouco a pouco. É un limoeiro que aguanta moi ben o frío, vale? E é un limoeiro que ten unha produción bastante boa. Labrego prevido durme ben se hai xeada. Deixemos a José traballar, que nuns minutos regresamos onda el para que nos amose que boa pinta ten un dos últimos cultivos que incorporou á parcela, os aguacates. Estes pés eran antes os pés dun oficinista. Hoxe son os dun labrego que traballa orgulloso naquilo que máis lle gusta. Ola, son José e fai 13 anos que deixei a oficina para voltar ao campo. Estamos no Val de Caselas. Aquí é onde o noso amigo José lle dá renda solta á súa faceta de labrego. E ten con que divertirse. A saber,
José ten unha horta ben nutrida e ben organizada en bancais onde hai un pouco de todo. O noso amigo centra o seu traballo tamén en froiteiras como os kibis, limoeiros, e José decidiu poñer tamén aguacates. Cos seus produtos, este home inquedo nutre a súa outra faceta, a de tendeiro taberneiro. Saiban que no corazón do concello de Salceda de Caselas está a Tabertenda, unha taberna con tenda que el abastece con produtos das súas leiras. Para mostra, imos comezar a xornada con José na súa parcela recollendo kibis e sabendo como decidiu deixar de pisar unha oficina para non deixar de pisar a terra. Eu nacín aquí, neste lugar, e bueno, despois, durante os estudios, estive en Vigo, fixen a diplomatura en empresariais, e bueno, logo de rematar, pois o que fixen foi traballar en oficinas, primeiro en oficinas de empresas varias, contratos temporais, e despois xa dunha maneira máis permanente nunha asesoría en Tui. O que pasou foi que me fartei un pouco desa vida sedentaria, monótona, e meus pais tiñan moito terreno. Levo 12 anos, vai para 13 nesta situación, e a verdade é que super contento, super contento. Pasou de ser unha vida sedentaria e de estar diante dunha pantalla do ordenador 8 horas a facer un montón de cousas distintas, de moverse físicamente, na tenda de falar con moita xente, de ter máis vida social, máis vida na natureza, cambiou 100%, a verdade. Xa o ven, José decidiu que cultivando ia ser máis feliz, e para iso fixo algún cambio nas parcelas de seus pais. Por exemplo, onde antes había uvas, el puxo kibis. Bueno, pois a raíz da morte de meu pai, do falecemento de meu pai, pois, como tiñan moitas viñas, pois que fixen foi continuar uns anos, sobre todo por contentar a miña nai, para seguir facendo viño, non? Que pasa? Que a viña dá moito traballo, que hai que facela, hai que podala, hai que sulfatala. Entón o que fixen foi discurrir un pouco en que podía sustituir a viña para ter máis tempo libre para dedicarlle ao meu fillo, a miña familia. Estes alambres e todo isto, pois o que fixen foi arrancar a viña e plantar máis kibis, e así se aproveitaba o recurso que xa había. Unha calidade dos kibis. Cando medran a dúcias, ben se ve. Outra, a planta, que é da familia das rubideiras, enrédase que dá gloria a vela. E senón, que llo digan ao limoeiro que ten á beira. Un problema, unha solución. Velaí está José para tallar ou tallar directamente o problema. Este foi un pouco un defecto de plantación no seu momento, que se plantou este limoeiro moi preto dos kibis. Entón os kibis teñen un instinto de engancharse a todo o que teñen preto. No campo sempre hai que facer. Non hai problema ningún cando un o fai con gusto, como é o caso. Non vira volvemos con José para coñecer un limoeiro ben especial para el, un que plantaron seus pais.